Na terceira división, o Noia resistiu con 10 para sacar un empate ante o Arzúa 1-1. Os noieses xogaron máis dunha hora cun xogador menos pola rigurosa expulsión de Hugo García. Arzúa e Noia enfrontáronse nun partido no que os noieses xogaron máis dunha hora cun home menos despois da expulsión de Hugo García, con dúas tarxetas amarelas en 2 minutos por unha dobre protesta. Aínda así, o Noia púxose por diante co gol de Alberto Freire de penalti. Pero os locais empataron o encontro por mediación de Chiño tras finalizar unha xogada preto da área pequena. O Noia púxose por diante grazas a un penalti cometido por Marcos Rodríguez sobre Pablo Rivas, nunha falta lateral que transformou Alberto Freire pola dereita de Christopher. 3 minutos despois, David García poñía un balón profundo cara a Chiño, que definiu a perfección evitando a saída de Fedello, que non puido facer nada para impedir o empate. A segunda parte foi de control local, pero non foron capaces de atopar o gol. Iván Carril considera que os seus fixeron un gran encontro. Empezamos ben, creo, mentre estivemos 11 para 11, con momentos agresivos de intensidade, con bueno, un plantexamento moi claro, bueno, tendo as nosas opcións para roubar e lastimarlos. Despois tocou un traballo defensivo espectacular, moita xente defendendo un bloque baixo, apostando polos balóns parados, por ese tipo de situacións no xogo que nos puderan dar algunha ocasión. Activemos sobre todo na segunda parte na de Freire, non conseguimos ese segundo gol, pero polo menos houve un traballo moi grande, moi bo detrás, bueno, sacamos un punto que polo menos sirve para eso, reforzar esa moral, esa mentalidade no traballo defensivo, que é o que nos vai a acercar aos objetivos. O técnico do equipo noiés mostrouse moi crítico coa arbitraxe e non é a primeira vez que mostra seu enfado. Punto importante, sobre todo por como se deu o partido, por bueno, un arbitraxe complicado, un máis, posiblemente un dos peores que tivemos. Desde o primeiro balón, unha declaración de intencións do que iba a vir no arbitraxe. É verdad que marcamos de penalti, é verdad que era imposible non opitar. E despois todo o traballo da semana, pois non sirve para moito. Neste tipo de actuacións arbitrais, xogadores que se van do partido, moitas situacións que, coño, que non as xenera o propio fútbol. Esos factores externos, coño, que condicionen, é unha pena. Con este resultado, o Noia atópase quinto pola cola, aínda que con 4 partidos máis que o seu perseguidor máis directo, o Choco. Se o coronavirus non impide, o Noia recibirá o Atlético Arnoia no Julio Mato.